A Mariña concentra un gran número de fervenzas na súa contorna natural. A fraga mindoniense das Bouzas goza dunha das máis atractivas. Descubrimos a Ruta do Coro de Mondoñedo. Comezamos a ruta no casco urbán de Mondoñedo, xunto a Fonte Vella, ou tamén coñecida como Fonte de Álvaro Cunqueiro, unha construción do século XVI que antigamente abastecía de auga aos mindonienses. Desde a fonte, un panel sinalizado indica o percorrido pola rúa Álvaro Cunqueiro. Subimos pisando varias rúas empedradas ata adentrarnos no val do río Valiñadares. Aquí collemos o desvío Salto do Coro. Son uns 400 metros de subida por un bosque de ribeira, polo que nos atoparemos con varios saltos de auga antes de chegar a Fervenza. Teremos que subir estas escaleiras de pedra, cubiertas de manto verde, para apreciar desde a cima o espectáculo da caída da auga. Malia que a pendente é intensa, os preto de 4 km de ruta son fáciles de percorrer e pódense facer en menos dunha hora.